Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información hoxe é xoves, día 9 do mes de xullo, e estamos na radio e na televisión municipal de Cerceda. Pois nos centraremos en festas, porque esta fin de semana, este domingo, é o San Cristóbal na Silva. Saberemos como é o cartel. Tamén, durante todo este mes, lembren que cando teñen que solicitar as actividades deportivas e culturais no rexistro da Casa do Concello ou pola sede electrónica, e falaremos dun campamento digital para xóvenes que poden realizar a semana que ven. Tamén este domingo haberá un torneo de xadrez, Concello de Cerceda. Tamén xa se conecen as festas do Carmen en Rodís, que será o xoves 16, e logo o fin de semana son as festas do Carmen en Cerceda, 17, 18 e 19 deste mes. A finais de mes se celebra a Festa do Cochiño, falaremos de un curso gratuito de galego e tamén da oficina móvil retorno da Xunta de Galicia, que estará a semana que ven no campo da feira de Cerceda. Hoxe tiña lugar esa inscripción para o reparto de céspede artificial, donde en apenas unha hora xa se encheu. Prácticamente se encheu e se cubriu toda a oferta posible. Seguramente habrá que repartir en menos metros cadrados entre todas as solicitudes. Falaremos da ITV de máquina agrícola, recollida de papel e cartón porta a porta para empresas e do Inserso, que remata na xornada de mañán o plazo para as novas incorporacións. Por último, tempo para mañán seguiremos con este tempo con néboa, tempo que en algún momento do día incluso pode traer algún chubasco treboento. Pois este domingo que ven, día 12 de xullo, terá lugar na Silva a festa do San Cristóbal. Esta festa tradicional dos transportistas haberá misa solemne, terán misa solemne a unha na honra ao San Cristóbal, con procesión polas rúas da Silva, donde, como sempre, se vai a premiar o camión, o ciclomotor, o tractor turismo ou furgoneta que estea mellor engalanado. Na sesión Bermú vai a estar a Orquesta Galaxia. No campo da Feira das Nenas acollerase domingo un gran xantar popular, donde un rezagado, si quere, aínda podería recoller os tickets nun establecemento da Silva, en calquera establecemento da Silva, ou si quere por teléfono no 679 96 25 36. Pola noite na Silva o domingo haberá verbena, de novo co Orquesta Galaxia. E se alguén quere aínda podería anotarse a un campamento digital para nenos e nenas de 9 a 13 anos. O Aula de Informática de Cerceda organiza un campamento digital gratuito para nenos e nenas de 9 a 13 anos. O Aula CEMIT de Cerceda, que está no Centro Cívico, organiza do día 13 ao día 16 de xullo, é dicir, a próxima semana, un campamento digital dirixido a nenos e nenas de 9 a 13 anos con carácter gratuito e que será polas mañáns de 10:30 a 12:30. Unha iniciativa que propón de un xeito diferente a chegarse á tecnoloxía, apostando por unha metodoloxía práctica, participativa e divertida. Durante o campamento, os asistentes descubrirán que Internet tamén pode ser un espazo para colaborar, expresarse e aprender en grupo. Ofrece unha formación completa sobre o uso responsable das ferramentas digitais, con contidos que abordan a prevención no ciberacoso, a sensibilización sobre a violencia de xénero no ámbito digital e a promoción de hábitos saudables no uso da tecnoloxía. Con esta proposta, o Aula de Informática busca fomentar a educación digital entre os máis novos. A inscripción poden facela no teléfono 881 025 131 ou por WhatsApp no 644 52 99 90. Todo este mes de xullo teñen de plazo para anotarse nas actividades deportivas e culturais. Durante todo o mes de xullo está aberto o plazo para anotarse nas diferentes actividades deportivas e culturais que propón e organiza o Concello de Cerceda, que van dende outubro deste ano ata maio-xuño
do ano que ven. Poden inscribirse no rexistro polas mañáns de 9 a 2 na Casa do Concello ou, se queren, poden inscribirse pola sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. Este domingo volve a haber o torneo de xadrez Concello de Cerceda. Terá lugar a edición número 9 do torneo de xadrez Concello de Cerceda, que será a partir das 4 da tarde na Polideportiva de Cerceda. Poden inscribirse, xa que é un torneo aberto, poden inscribirse no teléfono 617 234 393, 617 234 393 ou no correo electrónico torneos@galiches.com. As bases deste torneo Concello de Cerceda tamén poden atopalos na web galiches.com. Retomamos as festas porque xa coñecemos o cartel das festas do Carmen en Rodís. Será o xoves, día propio do Carmen, o xoves que ven, día 16 de xullo, en Rodís se celebra as súas festas do Carmen. A 1 da tarde haberá misa na honra á Virxen do Carmen. Despois, a saída da misa, actuará o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda para despois dar paso á sesión Vermú e tamén despois a verbena coa Orquesta Solara de Vigo, que tamén irá acompañada de música local. Todo elo para o día 16, xoves, festa en Rodís do Carmen. E logo a fin de semana son as festas do Carmen en Cerceda. Venres, sábado e domingo, 17, 18 e 19 de xullo, se celebran na parroquia de Cerceda as festas do Carmen no campo da feira de Cerceda. No programa, pois, ao venres 17 haberá dianas e alboradas, misa solemne na honra Virxen de Fátima, ás 2:30 sesión Vermú e pola noite verbena co grupo Bomba e Disco Móvil Impacto co DJ Nian Boe. O sábado, dianas e alboradas de novo, pasarrúas co grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda, a unha misa na honra Virxen do Carmen e ás 2:30 sesión Vermú para pasar ás 6 da tarde co pasarrúas coa charanga Bebe Mais. Ás 11 da noite, verbena coa Orquesta Finisterre e Disco Móvil Impacto co DJ Cotelo. O domingo, 19, dianas e alboradas e pasarrúas co grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda para dar paso á misa na honra ao Santísimo Sacramento. O domingo, ás 2:30, sesión Vermú co grupo de Vicio. A partir das 4 é o día do neno no campo da feira de Cerceda e pola noite, verbena co grupo de Vicio e haberá tamén fogos de artificio. Todos os días, ata as 9 da noite, será unha festa sin ruído para facilitar disfrutar de todas as actividades as persoas con baixa tolerancia ao ruído. E xa para pechar o mes de xullo están as festas, a festa gastronómica e romería do Cochiño. Será o sábado 25 de xullo, onde se celebra a edición número 28 da Festa do Cochiño, no Acevedo. Durante todo o día actuará Charanga Santa Compaña e o grupo Faíscas da Pontraga. Ás 2 da tarde, degustación do churrasco, cochiño, polvo e produtos da cociña galega. O custo da ración é de 15 euros e dá dereito tamén a silla baixo carpa. A venta anticipada estará ata o día 21 deste mes de xullo no viveiro de empresas no Acevedo, en Cerceda. Dende as 9 da mañán ata as 9 da noite poden inscribirse de luns a venres. A selección da parcela vai a ser o xoves 23 de xullo a partir das 5 da tarde. Tamén haberá enxabres gratuitos para cativada de 3:30 a 7 e a partir das 8 a actuación das orquestas Los Satélites e París de Noia. Falamos agora dun curso gratuito de galego porque o Concello de Cerceda e a Diputación Provincial organizan un curso gratuito de galego dende o próximo mércores día 15 ata o día 2 de setembro na Biblioteca Municipal de Cerceda na primeira planta e van a ser os mércores e os venres de 10 da mañán a 1 da tarde. As plazas son limitadas. Para anotarse hai que facelo na primeira planta do Concello ou se queren por teléfono no 981 68 50 01. A semana que ven a Oficina Móvil de Retorno da Xunta de Galicia estará en Cerceda. O autocar como unidade móvil da Oficina Retorno da Xunta estará o próximo martes día 14 pola mañán de 9 a 2 no campo da feira de Cerceda. Se alguén quere, pois ali poderá atopar asesoramento para emigrantes retornados sobre programas de apoio ao retorno
asistencia en trámites administrativos, xestión en temas relacionados a sanidade, educación, seguridade social e tamén orientación laboral, búsqueda de emprego e opcións de vivenda. Todo elo o martes 14 de xullo nesa unidade móvil que estará no campo da Feira de Cerceda de 9 a 2. Como decíamos, hoxe pola mañán abría o plazo para o reparto do céspede artificial do campo de fútbol anexo do Roxo. O Concello de Cerceda informou que con motivo da renovación do céspede artificial no campo de fútbol anexo Roxo entrégase a particulares material retirado co obxectivo de favorecer a súa reutilización e prolongar a súa vida útil. Dende esta mañán, xa dende as 9 que abriu o plazo, tanto presencialmente na planta baixa do Concello como a través da sede electrónica, foron moitos os veciños que solicitaron un anaco deste céspede. Cada solicitante solicitou un máximo de 100 metros cuadrados, sin prexuicio de que a superficie finalmente axudicada pode verse condicionada pola disponibilidade de material. Evidentemente, se hai máis solicitudes da distancia equivalente a 100 metros cuadrados por solicitante, evidentemente repartirase de maneira equitativa entre todas as solicitudes. O material se vai a entregar en rolos de aproximadamente 2 metros de ancho, de 20 por 25 metros de longitude, si é que dá para todos, cunha superficie aproximada de 40-50 metros cuadrados por unidade, que en este caso evidentemente hai que dividir, porque, insistimos, ao longo desta mañán foron moitas as persoas que solicitaron este céspede, polo que haberá que seguramente repartir entre todos en anacos máis pequenos. Máis temas, a ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar a finais deste mes na Silva. A Unidade Móvil de Inspección Técnica de Maquinaria Agrícola se desplaza ao noso Concello, a Silva, dende o 27 ao 31 deste mes de xullo no campo da Feira das Nenas da Silva. Se queren pedir cita previa, poden facelo no teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa web www.ictv.com no apartado de cita previa. E tamén dende o Departamento de Medio Ambiente do Concello de Cerceda nos informan que a recollida de papel e cartón porta a porta para empresas teñen que actualizar o censo. Todas aquelas persoas que a soliciten deben de actualizar e volver a solicitalo a través de un enlace web que atoparán na páxina web municipal ou nas redes sociais do Concello de Cerceda. Este servicio de recollida de cartón para empresas se presta os mércores polas tardes, donde deben deixar o papel e o cartón na entrada da súa empresa debidamente atado. E para iso tamén, lembre, deben actualizar os seus datos nun formulario que atoparán na web municipal. Eso sí, mañán sería o último día para poder facelo. E tamén mañán, día 10, é o último día para solicitar praza no Inserso para as novas incorporacións. Todos aqueles que xa o solicitaran anteriores edicións xa lle chegará a documentación aos seus domicilios, pero todos aqueles que queran incorporarse ao programa de turismo do Inserso teñen ata o próximo día 10, ata mañán de plazo, para solicitalo. Se teñen algunha dúbida ou queren que axuden a facelo, poden dirixirse ao Departamento de Servicios Sociais do Concello, que está na terceira planta da Casa Consistorial, ou chamar por teléfono ao 981 68 60 68. En canto tempo, mañán venres quedaremos con inestabilidade atmosférica pola presencia de aire frío en altura debido a unha dana situada ao oeste da comunidade. Polo tanto, mañán o ceo vai a estar con alternancia de nubes e claros en xeral, con presencia de néboas no litoral, que pola tarde medrarán nubes de evolución con chubascos de tipo tribuento nas zonas altas do leste do sur do territorio, e as temperaturas mínimas non terán cambios e as máximas sufrirán un lixeiro descenso. Os ventos soprarán de norte e nordés moderados na costa. Pois co tempo rematamos o informativo. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción que lles falou de Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.